tal, señoras e señores? Son as 6:24 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Neste A Voltas co Prato 255. É que temos moitas cousas que celebrar. A primeira que temos que celebrar é que o venres vístesnos moito. Veunos moita xente o venres, así que estamos enormemente agradecidos de que nos vexades todos os días. Moitas grazas a todos e a todas que nos vedes. Este bico, cariño de todo o equipo da Voltas co Prato é para vos, porque realmente sodes maravillosas e maravillosas e facedes que nós sigamos aquí facendo a cociña en directo. E, por certo, se seguimos aquí é porque nos seguides tamén nas redes sociais, @Voltas co Prato, e están penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano, neste 255 tamén, e que fan hoxe dúas mulleres espectaculares. Que pasen, por favor, Begoña Vázquez e Estefanía Colmeiro. Un aplauso para elas. Que? Begoña Mato. Begoña Mato. No, Begoña Vázquez dixen, Seguro, ademais. Seguro que dixen Begoña Vázquez. Veremos. Vou no ver no rebobine. Pode ver no rebobine. Bueno, dicíalle a xente da casa que estamos moi contentos porque é que o venres fixamos un 20% de cota de pantalla. O sea, unha de cada 5 persoas que estaban vendo a televisión en Galicia estaban vendo A Voltas co Prato. Algo ben estarás facendo, Cañota. Pois sí, aínda que ti digas que non. Pois sí, algo ben estaremos facendo. No, de verdade, estamos moi contentos. E hoxe temos unha super sorpresa. Unha super receita, que é outra das cousas importantes que van pasar neste programa. Estades preparadas? Temos expectativa. Tedes expectativa alta, moi alta? Sí, moi alta. Canto de alta? Un 93. 93 de 100? Pois, señoras e señores, a ver que nos propón Ángeles de Ordes. Compañía, o día de hoxe non vos veño a propoñer un reto moi diferente. É unha sorpresa. Cásase miña sobrinha o 22 de xulio, día de reflexión. É para propoñervos tartas nupciales. Por certo, é unha compañeira vosa. Encanta o chocolate. Vémonos. Atención, creo que temos por aí a Araceli, a nosa compañera. Un aplauso para Araceli, que se casa. Vaise casar, Araceli. Araceli, querida, ¿cómo estás? Muchísimo ahora mismo. ¿Cómo estás, Araceli? Moi ben, moitas gracias, chicos. Mira, nos facíanos moita ilusión facerche este detalle, así que, se che parece, vas vir ti con túa tía a probar as tortas nupciais, a ver cal é a que queres para a túa boda. Non? Moi bien. Anímaste? Pues Vasnos sí, que vos vou ter que dinos que sí, por favor. Sí, Cañota, sí. Un aplauso para Araceli, por favor, un aplauso. Pois, compañeros, por favor, poñedelle o micro a Araceli, porque vai estar aquí connosco, casas o 23 de xullo, mi madriña. Xornada de reflexión ainda por riba, Que vos parece? Xornada de reflexión. Que asunto tan espectacular e ás veces tan increíble como son as tortas nupciais. A ver, rapazas, que lle facemos a Araceli e a tía? Bueno, pois, a ver, eu vou facer unha red velvet, porque ten que ser unha tarta con moito cariño, non? Entón eu fago unha tarta roxa, tinguida. Vale. Vou usar rosas, vou usar frambuesas, chocolate blanco, grosellas O sea, froitos vermellos a Froitos full, vermellos, sí. Que pasada. É unha nata, un pouquiño de queixo. Eu teño unha pregunta para vos, para as dúas, que é, ti na casa podes facer unha torta nupcial, unha torta de boda, se queres. Sí. O sea, dá o nivel medio dos cociñeiros e cociñeiras de Galicia da casa. Eu creo que usando así froitas, bonitas e tal. Claro, o que di Begoña. Eu non vexo que ti, Cañotas, te poñas aí a facer unha torta de nupcial, pero a xente normal, nas súas casas, con poucos recursos, podes facer unha torta bonita. Sí. Bueno, ela vai a facer de froitos vermellos unha red velvet, pero non sei que vai facer Estefanía a que me bota as broncas Colmeiro. Pois eu vou a facer cunha buttercream de cor branca. Butter e manteiga, para que o saiba a xente. Efectivamente, é unha crema de manteiga. Ao final, dixen o nome en inglés, é unha crema super rica, e vai a ser a base de chocolate branco, que é un pouco o das noivas, así branca. O sea que vai se transformar en xuli utilizando hoxe manteiga, Estefanía Colmeiro. Señoras e señores, imos facer tortas nupciais porque temos unha compañera que se casa en xullo, así que cociñamos no Voltas co Prato, marchamos con Begoña Vázquez. Veña, vamos alá. A ver, Bego. Vamos a ver. Tes xa tres por os tamaños, non? Tres biscoitos, vou enseñar. Están cortados. Mira, que bonito, Fixéchelos que cor. Sí, mira que cor máis bonito queda. Sí. É como cheiran, É un biscoito con manteiga, vale, e poñemoslle un colorante. Vale. É moi típica, puxose moi de moda ahora estes anos. Sí. É moi fácil de facer. Ya vos que maravilla, Mirade Galicia aí. Que é isto? Isto é unha maravilla. Isto xa queres meter así na boca. Así. O colorante en calquer súper xa os hai, Sí. Non tes problema. Eu teño os cortados xa,
porque así xa o montaxe vai me ser un poquinho máis Entón, entendo sinxelo. que aquí o importante son os pisos. Os pisos. Claro, bueno. Moitos pisos. Eu vou facer 3 pisos. A ver Tres o que pisos. pasa, a ver se non se me queda así, como da outra vez que tiña un pouco de depresión. Sí, si non se está. Vou non intentar. Estou un pouco Vale. nerviosa por ese tema. É que leva nervioso, non é broma. Está nerviosa dende que empezou o día. No, xa porque levo ten que- dous. Porque Dous dous. días. 2 días nerviosa por este día. A ver, quero que lle guste a nosa compañeira Xa. e que non se me caiga. É a xente da casa. Claro, é a É que, xente non da sei, é que a casa. última vez quedou así con un pouco de chepa. Sí, quedouseme así un Como pouco. Así un pouco pobre. Parecía unha cuitada. Bueno, xente da casa, por favor, que nos chame 664-483-419, o teléfono do Voltas co Prato. Queremos saber que torta comistes vos na vosa boda se estades casados, vale? Así que, por favor, contádenos se facedes tortas nupciais, cal é a que máis vos gusta, da igual, as tortas que vos encanten, no 664-483-419, e recordade que, como todos os días, que facemos? Que facemos? Repartimos 100 euros. Cantos? 50? 50 dunha vez e 50 doutra. Moi ben, Begoña, estás a tope. Gústame. Pois xa sabedes, chamada Voltas co Prato, veña. Mira, a miña continuamos coas tortas. Eu o que vou facer, vou engadir na nata que vou a montar, vou engadir un poquinho de queixo. Ajá. Vale, vai quedar moi rica, e aparte o que fai é que se sosteña, porque a nata moitas veces, sabes que sale, entra, Vale, entón- moitas veces desmorónase. Entón, é unha maneira de que nos aguante un poquinho máis a nosa nata, vale? Vale, repetimos o truco á xente da casa. Para que nos aguanta a nata, Un pouquiño de queixo. Un En cada pouquiño de litro, queixo. en cada litro 200 gramos. 200 Máis ou gramos menos de queixo máis ou crema, menos. non? De queixo crema, sí. entón aguanta. Da outra Ora vez aquí. non lle botou, entón se enchepou. No, da outra vez era de chocolate blanco. Pero non levaba o queixo crema. Non leva o queixo crema. Nada. Vale. E despois, de azúcar, pois depende do doce que nos guste, Sí. entre 100 e 150 A ti gramos, non lle vale? preguntaxe a Araceli. Bueno, é que era unha sorpresa. Como lle vou preguntar? Xa, ten razón. Sí. A ver Hecho que cai, cando cañota, entra. non- Estás nervioso por vela a ver que... Home, claro que estou nerviosa. Dios, que pensará? Vai nos matar, isto non é broma, Mira, este é Vai nos matar. un pouquiño de aroma de vainilla, Sí, que eu creo que é perfecto. que guai. E agora, vou ir montando. Vamos a anotar na nosa libreta do Voltas co Prato. 1 litro de nata, 1 litro de nata, 200 de queixo crema, 200 de queixo crema, e despois un pouquiño de vainilla, e Un pouquiño de entre 100 e 150 gramos de azúcar. 150. Depende o... Ves que rápido monta, mira. Isto xa podería comer así, non? Sí. se A nata podría ten que comer. estar moi fría. E mira, Vale. 2 varillazos, Todos batichazos. xa está. Bueno, pues deixamos a Begoña Vázquez montando e marchamos con Estefanía Colmiro a ver que está facendo ela. Vamos alá. A ver, creo que estaba cortando biscoitos, Pero bueno, non sei se seguía ou non, sí. Moi ben. Tres ben. O Ti bizcoito... tamén vas facer pisos, non? Sí. Nesta base un pouco máis grande vou facer 2 pisos, un bizcoito clásico, e a receita que máis guste en cada casa, pois esa mesma. Pero a túa vai ser só de 2 pisos. Sí. Vai ser máis cutre. No, non sempre importa o tamaño, cañotas. Nas tortas, Como que nas tortas, nas tortas, sí. Canto A máis ver. grande a torta, mellor. Vamos a ver, A que ver. facía a xente tradicionalmente nas bodas? Cantos máis pisos era mellor a boda. Cañotas, escoítame. Eu vou facer unha torta para Araceli. Ah, vale. Non para ti. O Bueno, día pero- que ti te cases, Bueno, chámasme e fagoche unha, pois, de 5 pisos. 700 pisos. De 700 non, Pero tantos dos me pisos que atrevo. queira. Vale, pois xa está. Bueno, a ver. No, xa se comprometeu. Agora cando me vaya a casar, cando a chame, quero a miña torta, encima quero de agasallo, claro. Que Pero si me axuda Begoña, Ala, xa está liando a outra. Si me axuda Veña. Begoña. Hai que diseñarlle moi ben. Vai facer, falta un bo diseño. Como se fai a crema de manteiga? Vamos a iso. A Estefanía? crema de manteiga, Porque me pois... sorpréndeme, creo que nunca a probei a crema de manteiga, Non. creo que nunca a probei. E Pois- sorpréndeme que vai a estar rico, que vai a estar moi rico, algo que leva tantísima manteiga, porque ao final leva moita manteiga. Vai, o sea, as cantidades son a mesma cantidade de manteiga que de azúcar. Bueno, pues, manteiga, azúcar. A mellor asústache ao Sí. principio porque leva moita cantidade de manteiga, pero para nada. Sí. O sabor que xa o despois comprobarás, vas a ver que non predomina tanto a manteiga. Que guai. Que vai moi ben equilibrada co azúcar e despois co chocolate branco. E hai Pode que sempre pensar... a manteiga temperada, non? Que vexo que tes a Efectivamente. temperatura ambiente, porque senón eso para Para cortalo é e, imposible. claro, para poder manipulala e traballala máis sinxelo, pois Vale, sí. A temperatura ambiente podríase facer con varillas, con batidora, Sí. pero tamén se pode traballar a man. As cousas con manteiga cañota son
deliciosas. Cos croissants. A base de... por eso. O sea, a mí a manteiga gustame moito, pero, jova, eu entendo que ao mellor hai xente agora na casa que di, pero, mima, unha torta de manteiga. A ver... Que lle pode asustar, pero en Claro, realidade non. é a crema en sí, Claro. a manteiga, pero a torta, quero dicir, a crema tamén leva azucre, que para esta cantidade, mira, foi medio kilo de manteiga e vai ser medio kilo de azucre, pero glas. Ten que ser do moído. O mesmo dun que do outro. Efectivamente. Azucre moído. Azucre moído. E ainda que este moído, hai que tamizalo. Ainda por riba. Sí, para que peneiralo. Queda mellor, non? Queda moito, sí, peneirar. Por veña. Queda máis fina a crema. Está peneirado xa. Está peneirada e queda moito máis sedoso que a textura en sí da crema, que esta crema é moi rica, pero tamén esos son os pequenos trucos que fan un pouco esa diferencia dunha crema a outra. Bueno, pois está lle dando voltas aquí a nosa queridísima Estefanía Colmeiro e chegou o momento de que veña a noiva do Voltas co Prato. A nosa compañera que se casa o próximo día 23 pide un fortísimo aplauso para Araceli e para Soci Ángeles de Ordes. Un aplauso para elas. Ven aquí. Mirad. Qué bonito, qué bonito. ¿Cómo estás? Araceli. Bueno. Canto nos vas matar despois? Non vas a arrepentir o resto do mes. É que sabedes que pasa? Araceli, vou contar a historia. Araceli é unha rapaza de produción que é que nos ven sempre detrás. Para que apuremos? Apurade para maquillarvos, apurade para tal, non sei que. Entón estamos acostumbrados a gerrear con ela. E non lle gusta moito que gerreen con ela. Pero te gusta lle gerrear co resto. Sí, obviamente. Sí. Por certo, é o 22 de julio, 22? Sí. Claro, día previo ás eleccións, non? Obviamente. Vale. Queres invitar a alguén? No. Galicia, no, xa está todo pechado, non? Xa está As todo mesas pechado. feitas, xa nada. Sí. Galicia, Sí. se alguén quere, igual sorteamos no programa tamén unha invitación a volar a tele. Podría ser. Vamos ver as tortas anunciadas. Veña, vente conmigo. Vente ti, Tana Ángeles, vente con nós. A ver, Estefanía. Hola, Araceli. Hola, Estef. Parabéns. Que gusto verte deste lado. Sí. Sí, mira, é que nos vai matar, Non sabedes o que é isto, Xa veredes xa. Bueno, supoño que xa terás a torta de boda encargada. Sí. Pero bueno, si o día antes fas unha festa e queres levar unha torta, Ben. pa O a Vou preboda. a chamar, tranquilos, non Que mala. Bueno, non A fai preboda. Claro, non fai falta que nos convides ni que nos chames, pero si queres levar a nosa torta, Vale, si che gusta as ideas que che vamos a propoñer, pois facemos unha torta e a levas a preboda. vale. Eu vou facer Ofertazo. unha torta cunha buttercream de chocolate branco, que é unha crema de manteiga, que é super rica e aparte vou a recubrir o que é a torta pois con estas froitas que teño aquí, Que non vimos antes, as cereixas, os arandos, as moras, non? Que rico. Que rico, sí. Bueno, non lle preguntei nada a Ángeles, que é a tía da muller que se vai a casar. A ver, contanos como está Araceli. Araceli ahora está... Odiándonos. Sí. En este momento, No seu sí. nivel de cabreo, onde crees que está? De 0 a 10? De 0 a 10 nun 9. Caramba. Pero bueno, xa se pasa enseguida. É unha sobrinha rabuda, pero que é moi boa traballadora, é moi boa compañía. A bueno, verdade que é é un máis amor. querida. Eu meto moito con ela, pero é un amor. Bueno, entón, agora estás botando aquí, Estefanía, o azucre moído pasado pola peneira. La peneira. Vale. Cal é o seguinte paso? O seguinte paso, cando isto xa esteve mesturadiño, mesturarlle o chocolate branco. Vale, despois ten aí o chocolate branco xa preparadiño e vai no mesturar. Entón, imos ver agora o que ten Begoña Vázquez, que non mato. Hola, Araceli. Mira que bonita canción, mira que bonita canción. Non teño roupa, eu quería me casar. Miña nai non lle está facendo ninguna gracia, pero a min sí. Casa, Araceli, casa. Veña, contalle, Araceli. Bueno, conta. E máis outra, claro. Aí está. Bueno, eu pensei que che vou buscar unha tarta vermella, un red velvet, e vou a facer con chocolate blanco e con froitos vermellos e unhas rosas para decorala. Vale. Vale. E nada, unha nata con un poquinho de queixo para que non se che baixe. Porque hai veces que a mellor bota media hora fora. Entonces podes baixar. Así neste caso, os aguántanos un poquinho O máis. importante dunha torta nupcial entendo que é que quede presentable dende que a sacan, non? Desde que a sacan hasta que sacan as fotos. Claro, as fotos. Claro. É certo. E o máis importante unha tarta é que lle gusta a noiva. Moi ben. Totalmente, sí. Entón, vamos a la Araceli. Amorodos por aquí, mira, ten de todo. Moras, todo comestible, todo moi vermello, todo rico. E por outro lado temos a de crema con tamén cereixas, arandos e moras. Araceli,
xa sei que tens que tomar decisións moi importantes na túa vida, pero unha é esta. Se tens que escoller unha das dúas, agora mesmo, así de... Araceli e Ángeles, as dúas, podes escoller. Araceli. Ten que Araceli, escoller que se Araceli. xela. Claro, Que se xela. claro. Vide para aquí, porque senón esta móvese para todos os lados. No, é que se me ferra. Entón, se tens que escoller, que escolles? É que é moi complicado. Ah, xa. Además, teño confianza. Xa, ti. É que, a ver, Que? é moi complicado. Xa, non te molles. Begoña. Begoña, dixo Begoña, dixo Begoña. Dixo Begoña, dixo Begoña, señoras e señores. Así que, a ver Gracias, que Araceli. a ver que É aunque que pasa. falou de queixo, entonces... Xa, é certo, é certo. Bueno, a ver que aunque Bueno, pasa en Araceli, calcara a crema caso, está moi rica, en pero bueno, calcara a ver. caso ides ir agora Confío en ti, á zona de Fer. sufridores, ao sofá, Gracias, despois chamamos, Araceli. vale? Vale. Un aplauso para elas dúas que están connosco na Voltas co Prato. Maravillosa Araceli e maravillosa a súa tía. Maravillosas as dúas, todas supercremas preparadísimas. E mentras tanto, sabes que? Conto a Galicia que? Das tartas nunciais, supoño que lle Catro cantarás. cousiñas voulle contar a Galicia, que seguro que lle interesa a xente. Porque, polo visto, nos tempos dos romanos os noivos compartían un pan para celebrar a súa unión. E nestes 2000 anos foi complicándose un pouquiño a cousa. Sí, o que empezou sendo un pan foi evolucionando, sobre todo na idade moderna, e nos derradeiros 300 anos todo foron avances. Cremas, recheos, chocolates e, por suposto, pisos. Moitos pisos, ata 8 ou 9. E case 2 metros de alto pode ter algunha das fantasías que atopedes nas bodas deste verán. Se ademais cortan unha torta cunha espada e poñen fogos de artificio e música para facer o reparto a ritmo, aínda moito mellor. Se ides de boda, lembrade probar a torta porque sei que achega moi boa sorte. E se queredes probar sorte, facede na casa algunhas das nosas propostas. Están todos os detalles en donde? Nas nosas redes sociais, en @avoltascoprato. E, por suposto, tamén poñeremos as tortas que estamos facendo hoxe para a nosa queridísima compañera. Mentras tanto, vamos ver que fai Estefanía Colmeiro. Veña, imos alá. Hola, Tefi. Hola, cañotas. Que tal, como estás? Moi ben. Como vas coa tua torta? Ben, se lle puxaches crema aí, non? Non lle puxen crema aí. Ah, non? Bueno, a crema... Hola. Hai que ter en conta que hai que facer un pouquiño de maxia, Sí. porque hai que refrixerala. Porque ao Vale. traballala con a manteiga, quéntase, entón non nos interesa que este quente, porque as texturas en frío vai ser moito máis fácil de traballar. Entón, moito máis importante doado. para a xente que está na casa, unha vez que facemos a mestura da crema de manteiga que Sí. utilizou Estefanía, que tamén levaba un pouquiño de chocolate branco, lembremos que llevou todo ao final, unha vez que o temos, á neveira. Canto tempo? Efectivamente. Pois mira, nada, unha horiña. Unha oriña. Que colla un pouco de corpo e Vale, xa está, unha oriña vale? está ben. Unha oriña A ver, é pon o dediño. Un tempo prudencial. Pon o dediño, Ai, a crema de crema de manteiga, manteiga. ou buttercream, tamén. A ver. Vamos alá, Está riquísimo. Está boísima, Biches, Boísima. está rica, Moi boa, Agora quero probar de Begoña. Non sei se Begoña me vai dar algo a probar. Begoña, hola. Dime. Dasme algo a probar, a mí? Veña, vouche dar un poquinho da miña crema, a ver que che parece. Ai, un pouquiño, Un pouquiño, di. Eso na miña casa é pouco. Teño que comela toda. Crema Sí. de queixo, señoras e señores. Que tal? Está boa? Gracias, cañotas, menos mal. Increíble, Sí. Riquísima. No, de verdad. Mira, Riquísimo. mollei o biscoito, molleino con xarope. Sí. Vale, estou metendo fresiñas por a parte de dentro, amorodos. E agora vou facendo montaxe, ves? Vale, Non fai falta tampouco, a ver, non fai falta aí que che quede super reto, Sí, ni super nada. perfecto, non? Porque, pois, ao final, como é unha torta que podes montar na casa, pode montala calquera, pois o que vamos a facer é que se vexan un poquinho tamén o bizcoito, que está de Xa. moda. Entonces, así, mira, vamos dando. Xa. Entón, claro, Aí. estamos facendo a última moda agora mesmo, das tortas, porque agora Sí. está moi de moda a Red Velvet, que é esta que estamos facendo hoxe aquí. Ahora vamos a facerlle así, vamos a cubrir. Correcto. Que ben, Aí, que ben. sin pararte moito, non fai falta, porque ahora Despois pásaslle, non? Ahora voulle pasar, claro, pero vou deixar que se vexa un chisquiño. Bueno, eu creo que é un bo momento para a pregunta de concurso. Xente que está na casa, atendede que tipo de biscoito fai hoxe Begoña Vázquez. Que tipo é, Begoña? Red Velvet. Red Velvet, Está moi de moda, tedele que conocer. 664-483419. Chamada a Voltas co Prato, 50 euriños en xogo. Hoxe Mira aquí, ahora. No programa de Araceli. Mira, ahora, A ver. mira o que fago, ves? Movo así e vou na tapando. Un chisquiño, Vas pechando, non che caia. ves? Non pasa vale, nada. Vale. Entón, E además deixamos... queda como liso. Queda liso, Claro. voulle queda moi botando liso. así. Sí. A ver, así. Que me dice a directora que non me ve. Ahora sí que ves, Ahora verdad? sí. Ahora sí. Queda todo liso. Estaba che dicindo que non vexo. Que non vexo. Veches. É máis consistente a nata.
gracias ao queixo, entonces podémosla manipular moito mellor. Que guai. Vale, é un truco que temos así cando temos que facer postres, Sí. para que non se nos desmonten tan pronto. Además, dixo a noiva que lle gustaba o queixo, eh? Sí, que guai. Escoitache. Que dixo. Aí, a ver. Dixo a Araceli, dixo. A ver Araceli que a noiva pasa. dixo, eu queixo, eu queixo. Non son de Arzúa, pero podría ser. Son moito de queixo eu. Normal. Ahora, normal. Non sei, Bego, cantos pisos vai levar a túa? A miña 3, pero teño pouco tempo, voulle dar caña. Araceli, a túa, tanto que te rís, a túa cantos pisos vai levar? Non o sei. Non o sabes? No. Estás-me dicindo que firmaches unha torta de boda e non sabes cantos pisos vai ter? No, cañotas, non sei cantos pisos ten a miña tarta. Pero vamos a ver, Araceli, pero vamos a ver. Estás aquí, tes un programa de cociña. Un programa de cociña. O mellor foi cousa do teu futuro marido. Negociou non é? Ni afirmo ni desmiento. Bueno. Podemos sacar a exclusiva dentro de uns días de cantos pisos ten a torta de Araceli? Pode ser. Daremos mostrar a noticia no programa. Vale, gracias, Araceli. Mira, cañotas, así fan os pisos, mira, ves? Así, Ala. tirámola un pouquiño. Es onde se pode mercar. Isto en cualquera tenda que se dedica á pastelería, Pero unha ferretería. eu vou a unha ferretería. Sí, ou Sí. se non, tamén lle podemos pedir ao pastelero. Se a nos fai ilusión facerlle a torta a algún parente noso, tamén lle podemos pedir á pastelería. Que cho deixe, non? Poderme deixar, sí. Bueno, que cho lugue. Además, son reutilizables. Que cho lugue. Claro. Dixen, en plan, canto Son me cobras? reutilizables, non ten ningún problema, non ves? Hola, que pasada. Ahora vas colocando os biscoitos outra vez. Que curiosidade, é super curioso isto, non tiña nin idea de que Vamos se facía mollalo así, outra nin vez. idea, Con xarope. Vale. Ves? Pois veña, deixamos aí mollando con xarope a nosa querida Begoña e vamos con Estefanía Colmeiro porque creo que tamén vai facer pi. Eu me poñer de xeonio, o sea, estame entrando, sabes, estame entrando ganas de pedir matrimonio. Hoxe no programa. Pois xa llevar dando, non? Sí, Oxe, cando chegues á casa, Sí. Espera, pero Mira. faz igual que Bego. Entendo que se leva moito tamén este rollo, non? este rollo sí. Do acabado así irregular, intentando Sí. que sexa regular, pero que é irregular, non? Efectivamente, nestes acabados, hoxe en día, o que é así como caseiro, Sí. está moi de moda. Todo Da casa, volve. todo da casa sempre funciona. Efectivamente, Todo da eso casa sempre funciona. Nunca falla, nunca Nunca falla. falla. Vale, E vale. nada, con este platiño, axúdome, pero bueno, Pero, podríamos por exemplo, a túa prescindir crema dele, é como máis densa que a de Begoña, eh? Sí, Eu creo que sí, que non como me dou tempo nin de mirar pa ela. ten o aspecto de ser un pelín máis densa, de como que Sí. aguanta un pelín máis, o mellor, sabes? A ver, a manteiga o que fai Claro. é que teña esa firmeza. Es algo Que por aí. teña esa firmeza. E Claro, ti? a nata tamén, é que estamos traballando aquí baixo os focos. Date conta que se Sí. traballáramos nas reposterías, teñen cámaras frigoríficas e traballan dentro de esas cámaras para que as cremas se manteñan Sabes que te está mirando tamén toda Galicia, non só os focos, firmes. as cámaras, verdad? Sí. non mo lembres, cañotas. Eu non digo nada. Ti mollas con xarope ou non mollas con xarope, Estefanía? Depende das capas. Hai capas que sí que mollo con Como que xarope. depende das capas? Pois sí, porque mira, o xarope, ao final, quítalle estabilidade ao que é a torta. A estabilidade é o máis importante. Claro, é A unha estabilidade torta... nunha torta é o máis importante. Claro, ao final, Está claro. a estabilidade nestas tortas é moi importante, cañotas. Vale. E na vida en xeral tamén, verdad? Sí. E na vida en xeral. Efectivamente. Veña, vamos repartir cartiños aquí con Begoña Vázquez, porque nos chaman dende Vigo, creo que se chama Esther. Esther, que tal? Boa tarde. Hola, Hola, boas Esther. tardes. Como estás? Ben, ben. Ti viches a pedazo de torta que está facendo aquí Begoña? Sí, sí. Enterranos en amor, eh? Mira canto amor de boda hai Dios aquí, eh? Non A sei mí se con ti... tallo dente. Verdad, dá ganas. Non sei se ti eres moito de tortas nupciais, gustanche ou non? Son, sí. De nuciales e sin ser nuciales. Ah, claro, todas. Sí. Ti pásache como a mí, non filtres. Sí. Non filtras, claro. Ti estás casada? Bueno, se fai 54 anos. Que dixo? Bueno, Son a maravilla. pero que se levaba hai 54 anos? Que tipo de tortas había nas bodas? Pois a mí fixérama nunha casa tamén particular, Sí. fixérama de 4 Ves? pisos. Non se pode facer. De 4 Carai, pisos, Moi rica. Moi ben, Buenísima, madre mía. buenísima estaba. Moi Moi ben, ben, que era que de guai. crema, de oxaldre, que Era era? de bizcocho con nata e, bueno, ela fixo como pudo. Estou por casarme eu contigo só por probar esa tarta, eh?
Bueno, pues mira. Casaríamos ahora mismo por probar esa tarta, Esther. Terei que quedar viuda primeiro, non? Para deixar vivir o anos. Sí, que dure moitos anos, por Dios, que dure moitos anos. Bueno, mira, Begoña anda piso tras piso, e vai polo terceiro piso, ela hai que deixala, sabes, aquí ao seu estilo. A ver se me vai. Sí, a ver se che vai. E mentras tanto vamos a repartir cartiños se acerta Esther de Vigo. Veña, que tipo de biscoito utiliza Begoña hoxe? Begoña usa un bizcocho de... Un bizcocho con... Bueno, pues non me sale agora. Está moi de moda, Esther. Sí, pero non me acordo agora que teñiu aí. Redondo. Claro, encarnado, vermello. Redondo é, e vermello tamén, pero a resposta que buscábamos era Red Velvet. Red Velvet, Esther. De verme. Red Velvet, sinto moito, non che podo mandar os 50 euros, pero xa sabes que podes chamar outra vez, Bueno, pois chamarei outra vez. Cando queires, estás convidada a vir cando queires, vale, moitas gracias. Vale, Gracias. Chao, Esther. Chao. Que má, Mira, Esther, lle poño morodos por dentro. Que pena. A mí encántame esta tarta porque me parece súper bonita. Sí. É súper rica. Bueno, rica é seguro. Claro. Encima levando amorodos, moras. Crema de queixo, un pouquiño de... É facilísima. Sí. Podese facer. Hai que ter un pouquiño de tino, así, pouquiño, sabes, ir colocando e depois ao final. Mira como molla. Xarope, un pouquiño de crema, Así. amorodos, froitiñas e capa. E capa. Que parece? Veño a gañar, a ver o que pasa. Veixete moi lanzada para estar nerviosa co tema das tortas. É que estou nerviosa, pero doulle pa diante. Sí. Que vou Pero facer? eu creo que vas bastante ben. Bueno. O importante é que este rica tamén. Non, vai estar rica, Eu afirmo Mira. que vai estar rica. Ves esta parte de aquí? Esta parte de aquí é o cu do bizcoito. O cu que é Outro a lado, parte de o cu abaixo. vai para arriba agora. Por Voy qué? a poñer as fresas porque é máis estable que a parte De arriba. que a outra parte de arriba. Ah, porque máis sempre lisiño está a ras de para chan, decorar, claro. é normal lisiño e todo. Entonces é un truquiño así de poñer sempre a parte o bizcoito, a parte de arriba sempre para a parte de abaixo. Outro truco da voltas co prato con Begoña Vázquez. A parte de abaixo do biscoito, para arriba. Así, xa está. Porque ten moita máis estabilidade. Bueno, pois deixamos aquí pintando, coloreando a Begoña e marchamos con Estefanía a ver como vai. A pobre. Estaba a piso... Que, a pobre que? Cañotas. Increíble. Espectacular. Precioso. Maravilloso. Gracias, cañotas. Que burrada. Dudabas de min, verdade? No, esa é mentira. Ah. Que che dixen que iba a estar... No, que che dixen que iba a estar boa. O que pasa é que eu non sabía que se podía facer cousa rica con tanta manteiga. Iso é que non sabía eu. Que Mira pasada. que bonita, Ainda por riba co que me gustan a min as cereixas. Ibache decir, os froitos un pouco é no que máis nos gusta. Sí. Eso Ti sempre. tamén estás un pouco nerviosa, é verdad? Guau. A ver, son cosas que non estamos acostumados a facer e claro, entón aparte para unha compañeira como Araceli, que lle temos moito cariño e interesanos que nos trate para preboda. É sinxeliño, sí, a ver se nos imita. Claro. É sinxeliño, pero é guai, é resultón, non? Queda chulo. Eu creo que sí, que aparte xa dices que con un bizcoito e a crema que foi moi doada, que logo montamos unha boa torta. Espera, que vou ir falar con Araceli. Isto non é broma, vou ir falar con Araceli, pero primeiro vou me preparar. Atento. Vou ir falar con ela. Que mono. Axúdasme con isto. Por suposto. Que ilusión me fai. Cañotas. Que me pidas esto, agáchate, por favor. Vamos a falar coa futura noiva, a ver que tal. A ver como está. A ver. Maravilloso, non? Estás molísimo. Sí. Queres que te poña así un poquinho para ver? Así un pouco, pero un pouco. Non vais de todo, que se non vai tocar o mismo. Veña, estou. Araceli, querida compañeira, poñémonos en serio todos os compañeiros e queremos que che guste esta sorpresa, Araceli. Ou agardamos que che guste. Eu creo que me vou sentar aquí ao teu lado, mira. Así. Ai. Así. Araceli, como estás? Hola, cañadas. É complicado, velo, É complicado. Como estás? Ben, Odiasnos. un poquinho menos. Pois este ramo é de nós para vos. Aí está. É o ramo que lle podes, non sei, regalar a quen queiras. Igual a alguén que se vai a casar no futuro, non sei. Xa sabes como vai o tema dos ramos. Vale. Eu a verdade é que de momento, como ainda non me vou casar... No. Bueno, que che parecen as propostas que estamos facendo? No, moi guais. Moi ben. Moitas gracias, de verdad.
está falando menos que nunca, É increíble, está falando menos que nunca. Despois mira que fala para decirme caño, apura. Caño, apura. No, pois ahora mira. Ahora está calada, A ver, se queres decir algo bonito, aproveita ahora. Que te están vendo, que te ve xente da casa, entendes? Que te ve o teu querido. Chao. Juan. Juan, mira que sorpresa, Que fixemos a tua querida. Dille algo, dille. Juan. Dille, Juan. Juan, dille algo, Juan. Está nerviosísima a pobre. Bueno, moitas grazas de verdad por prestarte a que fagamos isto contigo. Xa sabedes que... No, gracias a ti por aguantarnos e aturarnos que bastante fácil. E Ángeles, gracias tamén por axudarnos a liala, vale? Nun momentillo van vir a probar, Veña, marcho, un aplauso para elas, que son maravillosas. Un aplauso! Aí está, Veña, vamos a lo. Begoña Vázquez. Hola. Hola. Madre mía. Puxeches de flores. Sí. Pétalos mira, de rosa. Pétalos de rosa, que Qué chulo. son comestibles. Hola. O sea que... Están ben lavadiñas. Podes comer os pétalos, podes comer Sí, todo sí, nesta torta, Sí, sí. Qué maravilla. Podemos usar un desinfectante alimentario que vai en cualquier supermercado, sí. Si sabemos que as rosas son nosas, non lle botamos nada. Ostras, pois é moi boa idea, o de poñerlle rosas. Sí, mira que bonita queda. Ahora vamos a facer unha capiña dourada. Sí. Dourada. Todo boa. Que eso, blanca. o desinfectante alimentario este utilizan as embarazadas, As embarazadas, sí. ¡Hala! Bueno, fixadevos que chuvia de azúcar moído lle está Azúcar botando aí moído. por enriba. Que maravilla. Que maravilla, Sí, quedou bueno, aí vai. Quedoulle moi bonito. Está Aí vai. contenta, hoxe non Viches que está tan fácil. nerviosa. Bueno, estou un poquinho máis contenta, que está un pouco... Sí, estabas pasada de voltas, verdad? Ai, que chula, Begoña. Cometí... Está Eu a túa preciosa. ninxa bien aínda. Está preciosa, Sí. E a de Estefanía é un pouco como se fora só medio do monte, a colleres todo o colorido do monte, silvestre, precioso, e o meteres nunha torta. Vámoslo ver. Mira. Mira. De feito, Outro estilo completamente distinto, pero precioso. Que maravilla. estas follas son da miña cerdeira. En serio? Sí. O que che dixo Begoña, ti poderás usar, que estén ben lavadas, con un desinfectante alimentario e podese poñer na torta sin E ningún problema. podese comer, sen ningún problema ningún. A ver, podes comer a folla do Sí. amorodo, non é tóxica. Xa. Non é sabrosa, pero non é Claro, tóxica. pero podese comer. Home, claro. Efectivamente. Home, se me metes unha folla tóxica ahora para a Celia, No, mellor non, para a túa boda xa mo Veña, pregunta de concurso para a xente que está na casa. De que é o recheo de crema de Fanny? De que é? de a crema. A crema é De que é? De crema de que? de manteiga. De Porque o crema- recheo é o Sí. mesmo que o decorado. É de crema de manteiga, de Pois de que manteiga. é o recheo de Fanny? De manteiga. De crema de manteiga, ben, crema vale. de manteiga. 664-4834-19, chamade ao Voltas co Prato, 50 euriños en xogo. E, por favor, respondede ben, que queremos repartir os cartiños. Veña, que che falta, Estefanía? Nada, voulle dar un toquiño de chocolate e eu xa estou. Estou fundindo, bueno, o chocolate a baña María. Vale. Porque, bueno, podese fundir no microondas tamén. Sí, Pero- entón o chocolate que... Como vas facer? Botalo así Voulle por facer riba? un acabado, sí. Hola. A ver que tal Eso me pode queda. quedar moi bonito, Pode quedar Agora, a moi ver, bonito, sí. A ver. Vámonos ver, di. Pode quedar moi bonito. Pode sí. quedar moi bonito. Como sabendo que vai quedar bonito. Sí. A ver. Como pode quedar moi mal. No, vai quedar bonito, a ver. A ver, eu creo que sí. Vamos a facer así. A ver si Que cae. caiga. A ver. A ver. Que E pretendes que goteo. caia todo cara abaixo. Un pouquiño, que faga así unhas Ala. gotas. Non sei como se ve, si Que se está detalle vendo. máis chulo. Si se está vendo ese goteo. Que detalle máis chulo. Bueno, igual ten que estar un pouquiño máis atemperado, máis fundidiño. Non te quero poñer nerviosa, pero creo que chegou o momento de levantar as nosas convidadas de hoxe, así que, por favor, Araceli, so a ti, Ángeles, que veñan aquí, porque hoxe van probar torta nupcial. Un aplauso para elas. Ai, vida aquí, rapazas. Sí. Como estades? Ben, menos enfadada. Menos enfadada. Esperad a que acabemos o programa. Non sei, que vos parecen, Ángeles? Ti non dixeches nada. Que che parecen as tortas Preciosas. que están facendo? Moi bonita. Increíbles. Increíble. Mira o que fixo en media hora de programa, Increíble. Bueno, 40 Increíble. minutos fixemos hoxe, pero... ¡Hala, que traemos a todo! No, espera. Galicia. Araceli e Juan. Xuntos por sempre, eternamente. Toma.
Comes un pouco as patas. Creo que chegou o momento de probar a tua torta, non me vale? Dalle aí. Veña, vamos probar, rapazas, vide conmigo, veña. Imos aló. Poñedevos aí, xa sabe, Araceli, ti guíate por Araceli, que esta xa sabe... Ela xa sabe, ela que ten que Sabe de probar. memoria o programa, xa. Sí. Xa sabe de memoria. Que bonito. Así está ben. Vale, pois colocamos aí a torta de Begoña e tamén a de Estefanía, que é moi bonita, Estefanía, moi chula, moi chula. Para cortar. Vale, Un pouquinho. graciñas, Sí, sí, sí. cañotas. Sí. Sí, un ratio de Son de preciosas, seguridade. Son preciosas. Son As dúas tortas. divinas. É unha pena incluso agora rachalas, Sí. verdad? Cortalas. Arrimados para aquí, para que vos vexan. É unha pena cortalas porque, jova, quedaban moi bonitas, a verdade, quedaban super bonitas. Bueno, que sí. é o bo que ten a tele. 50 euros en show, creo que nos están chamando dende Tui. Para atrás, rebobinas. Gloria, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, que bonitas esas tartiñas, non podo probar eu unha? Ves, mira, pero sabes que podes facer? Casarte e ves aquí o programa e facemos ches. Ui, non, outra vez non, xa me Outra vez casei non. 42 anos. Xa che chegou, non, con unha. Bocado cada Sí, un. sí, sí. Oite, se falando de tortas, probar. xa que dis que te casaches, vos que torta tivestes? Pues mira, creo que tenía 5 pisos, pero no sé de qué era. Hay tanto tiempo que no me lembro. 5 No sé. pisos. Sí, creo que sí. Enormísima, E Sí. non recordas nin os sabores ni nada, eso é porque na boda, por casualidade, pues... No sé, no me lembro, Cañeta, no me lembro. Bueno, si lle queres decir Hai algo a moitos Araceli, anos. que estás vendo ahora en pantalla, que se vai casar o día 22, podes lle decir, Pues nada, que se case, que sea muy feliz, que lle vaya muy bien todo. Gracias. Creo que hay que Qué rica. desearle siempre, ¿no? Cuando se casa alguien, claro que sí. Bueno, Vamos, parece musiquilla. Gloria, voy a Tú intentar... eres muy simpático, Cañotas. ¿Cómo? Muy simpático, que eres muy simpático, que me río mucho contigo. Moitas gracias, moitas gracias. Pois vou intentar darche 50 euros. De que é o recheo de torta de Fanny? Pues mira, es de crema de manteiga. Moi ben, creo, 50 ¿no? euros que marchan para tú. Bueno, Un bico 50 euros grande. somos un cachiño de cada tarta. Guardado está, un bico. Venga, Chao, un chao, biquiño chao, para ti. Gloria. Chao. Gracias, graciñas. Bueno, probache as tartas, Araceli, as tortas nupciais, sí? Sí. E que tal? Muy ricas. Vale, espera. Está concisa hoxe. Está concisa. A nosa compañeira Araceli casa. E tennos que dicir Araceli. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Estefanía. Estefanía Colmeiro saltou a noticia, Está muy rica.